A cuarta edición da marcha BTT da Ruta do Viño Rías Baixas fai parada na comarca do Salnés. A proba vai ter lugar o vindeiro 20 de outubro e serve de escaparate para a promoción dos viños da subzona da de Rías Baixas. Esta cuarta BTT Ruta del Vino Rías Baixas tiene como objetivo, además de promocionar el territorio y el deporte y el enoturismo, promocionar los vinos de la denominación de origen Rías Baixas, que en definitiva es lo que nos mueve siempre a hacer este tipo de cosas, porque es una forma de trasladar la riqueza a toda la cadena de producción, desde el viticultor más humilde hasta la bodega más grande en tamaño. Calcúlase que van participar nesta iniciativa unhas 200 persoas atraídas pola parte deportiva e de seguro cativadas polos viños e as paisaxes meisinas. A ruta terá un percorrido de 40 quilómetros. Una BTT que ya se está instaurando en el calendario gallego, una BTT que año tras año la verdad es que discurren y transcurren por unos sitios preciosos de esta orografía gallega, una riqueza sobre todo paisajística que tenemos, cultural y gastronómica también, que también vamos a dar a conocer pues esos vinos. Este año me da muchísima ilusión realmente que sea en la zona del Salnés, una zona que conozco perfectamente, pero que seguro que aún así me va a quedar sorprendido con algún camino, algún lugar donde pasemos que seguramente va a ser impactante. A ruta vai discorrer entre adegas e viñedos, tamén atravesará algúns dos enclaves paisaxísticos e patrimoniais máis destacados da localidade, como o Mosteiro da Armenteira ou a Ruta da Pedra da Auga. Vai a discurrir por parte da coñecida pois ruta da Pedra da Auga, vai a subir ao Monte Castrobes, onde, como comentaban, se van a ver vistas ás rías, e logo tamén sí que toca outros concellos, Meaño, toca Poio. Ademais, nesa mesma xornada do 20 de outubro, a localidade acolle o evento enoturístico Meus Viños. Co cual os participantes en esta proba se van a encontrar cando rematen, pois que ademais vai haber varios stands con varias bodegas da denominación de orixe en Rías Baixas, todas elas que teñen a sede no Concello de Meis e as catro grandes cooperativas que van a estar alí presentes. O prazo de inscripción para a ruta estará aberto ata o 17 de outubro a través da web bttrutavinoriasbaixas.com.